Que tal? Moi boa noite, un saúdo tamén dende esta nova xornada de mércores na que temos unha visita dun convidado que representa o Clube de Pádel As Pontes. Ele é Rubén Darío Vivero, ele é o presidente do clube e a él temos que darlle a noraboa porque este ano volven, e digo volven, non van, o Campeonato de España logo de quedaren campeóns galegos desta modalidade e ademais na categoría de 500. Moi boa noite, Rubén, e parabéns. Moi boas, moi boas. Pois o primeiro de todo iso, confirmar campeóns galegos, iso vos garante xa directamente, sen máis probas, de feito venciades na propia final, que daba unha única praza, e deso Campeonato de España de novo este ano. Sí, xa o repetimos no ano 2019, na mesma categoría, e no 2023 unha categoría menos. Pero este ano, pois, volvemos a repetir esa categoría. Unha competición que xoga paralela á Liga, por tanto, vos buscades a clasificación nesta competición, que é unha competición a nivel estatal, xogas en cada autonomía e van os campeóns de cada unha delas, pero o que a vosa competición regular é unha terceira división na que agora mesmo seguides competindo, non? Seguimos competindo, sí. Estamos na zona media, entonces, cando non xogamos o fin de semana a Liga Galega, despois, cando acaba a Liga Galega, empezamos a fase estatal desta Liga. Está na zona media, non sei se queda tempo para aspiracións maiores, porque non é tanto que estivestes en segunda, supoño que o obxectivo cando se poda volver, pero claro, iso son palabras maiores. Son palabras maiores. De feito, estuvemos en segunda, e despois xa baixamos a terceira. Este ano, pois, intentamos aspirar a xogar os play-offs para ascenso, a ver como nos vai. Hai 4 anos que estiverades en segunda, pode ser? Sí. Que cambiaría de volver á segunda? É un obxectivo deportivo que o mellor facilitaría competir a maior nivel e, por tanto, ter máis fácil pois eses campeonatos, ese acceder a probas maiores, como está a cousa? É un nivel máis, entón exixe, pois os desplazamentos xa son un pouco máis maiores, pero, bueno, é moito nivel, entonces nosotros na terceira, pois é bastante nivel tamén para nós, e penso que é unha categoría que así podemos disfrutar todos tamén. E sobre todo exixo mellor máis xente, máis dedicación, porque sodes moita xente, é certo, pero mellor non, todo o mundo está no clube, non quer dicir que todo o mundo compita ou todo o mundo queira competir. Non, claro, hai xente que xa está terceira, porque claro, ano tras ano as categorías van aumentando de nivel, entón hai xente que está no equipo, pero xa non se ve para competir, porque son moitas as exixencias. Entonces, claro, a categoría segunda, pois, a xente ven a entrenar e tal, pero non se ve para xogar. Si é certo que estaba falando do equipo masculino, pero o Clube de Pádel é algo máis. O Clube de Pádel As Pontes tes equipo femenino, tedes feito actividades para fomentar entre os nenos, cursos, escola, e moito máis, non? Sí, de feito chegamos a ter 3 equipos, pero despois, pois, bueno, pois a xente pois tense que desplazar para ir xogar, ao final exixe xogar 2 partidas ou 3 por semana, entón temos que ir a Ferrol, e hai xente que non dispón de moito tempo libre, porque xa a partida solo leva 1 hora e media, máis desplazarse media hora, máis outra media hora de volta, máis ducharse, ao final fanche falta 3 horas. Se organizas unha partida a 7:30 da tarde, que cando todo o mundo sale de traballar, pois chegas ás 11 da noite. Entón a xente, pois, tamén vámonos facendo máis maiores, temos nenos, os nenos tamén teñen outras actividades, entonces é un pouco difícil que siga a xente, non? E falabas dos adestramentos, evidentemente non é como un deporte no que haxa moitos xogadores no equipo, pero de todos os xeitos sempre hai que coordinar ao mínimo de 2, non é como os deportes de raqueta habitual, badminton, tenis, que se pode xogar con un, aquí combinar a 2 persoas, ten que haber 2 persoas que coincidan, que podan, e adestrar ao final e enfrontarse unha pista a outros 2, xa estamos falando de 4. Sí, de feito, é unha labor moi grande, hai moito traballo por detrás, temos 3 capitáns que me gustaría mencionalos, que se chama Fonsi, David González e máis Manito, que eses son os que organizan os adestramentos. Entonces, mínimo, un adestramento do clube por semana. Entón, xuntamos 12 personas, 16, depende. E depois xogamos partidas, pois, paralelas con outra xente que xoga noutros equipos. Entonces, é unha labor, pois, porque a xente apúntase, despois tense que borrar por temas laborales ou personales, hai que buscar a outro, bueno, é unha labor que non se ve, pero que hai moita labor por detrás. Ademais, a coordinación para xogar este deporte que é moi complicada, porque, claro, calquera de vos pode xogar con calquera dos outros, pero cando queres ter un equipo competitivo, cando queres ter unha parella competitiva, deben adestrar xuntos, e iso non sempre é posible. Non sei se tedes
parellas xa prefixadas, e hai xente que xoga sempre xunta? Casi sempre vamos variando. Sí que é certo que a veces pois, a parella máis forte pois intentámola colocar, pero bueno, porque ao final cada partido son 5 parellas, entonces gaña o punto da xornada, gaña quen consiga 3. Entonces, pois sí que é verdad que vas cambiando para que a xente non... Hai moita estrategia por detrás, para que o rival tampouco sepa con quen vai, se sempre xogamos os mismos, vamos na mesma posición, entón é moi fácil. Entón hai moita estrategia. De feito, casi todos os enfrentamentos así que son igualados, pois decídense por mínimos detalles. O que si tedes é unha xente moi fidel, creo. Estades unha xente que leva moito tempo aí, é certo que hai incorporación, supoño, cando se vai podendo, pero hai un núcleo moi seguro, moi fidel, porque eu penso hai 7 anos, cando xogastes o primeiro campeonato de España, e hai moita xente que estivo daquela que vai estar agora, ou non? Sí, que é verdad. Nosotros xa somos como unha familia, o sea, somos uns amigos, conocímonos pouco a pouco, entonces agora, pois, sí que é certo que algún ano, pois, este ano metimos, viñeron 2 ou 3 chavales, son novas incorporacións, encaixaron moi ben, que teñen 19, 20 anos, nosotros temos todos 30, 40, 50, entonces, pois, é xente que encaixou moi ben, a pesar da diferencia de edad. Aquilo de 7 anos, naquele primeiro campeonato de España, foi un pouco ir a ver o que había, claro, erades novatos, supoño que moita emoción, moito descoñecemento, o segundo hai solo 3 anos, creo, aí xa sabíades un pouco a que vos ibades a topar, parece que as cosas funcionaron mellor. Este debe ser o da confirmación, terceiro ano xa con experiencia, ou tamén pensa que xa son uns anos máis? No, nosotros sempre temos algo claro, que vamos a competir, pero dentro da realidade. Hai xente, por exemplo, enfrentaste a Comunidade de Madrid, ou comunidades moi grandes donde van 25 personas, pero son 25 personas a nivel top. Entonces, nosotros sempre vamos a intentar competir e intentar facer o mellor posible. Lóxicamente vamos a intentar gañar. Non sabemos en que posto quedaremos, pero vamos a intentar dalo todo. De aquela xeito son a ser estatais, vai o campeón de cada comunidade, pero sí é certo que a pouco que saían ben as cousas, home, ten que ser moi ben para pasar o grupo, logo parece que se aclara bastante máis o camiño. Hai máis nivel a partir de aí nos cruces, pero xa son poucos cruces. O máis difícil é que ia pasar esa primeira criba, o primeiro grupo. Sí. A ver se damos chegado ás semifinales, e depois ás finales, pois, bueno, xa vas, porque agora chegas ali e non nos conocemos e tal, entonces depois ali xa chegas, xa vas mirando os xogadores, xa vas analizando un pouco, para iso é a labor dos capitanes tamén, xa van mirando como xoga cada un, bueno, como dixen antes, hai moita estrategia por detrás, entonces, pois, se damos chegado ás semifinales, pois, a ver como vai, vamos a intentar. Tocaría confirmar o cando e onde xoades. O cando parece que xa empeza a estar claro, o onde bastante menos, non? Onde non se sabe, non sabemos se vai Madrid ou Valencia, casi seguro nosotros pensamos que vai ser en Valencia. Entonces, a ver como damos coordinado, porque casi seguro seña a primeira semana de xuño, pero claro, se en Valencia, pois igual temos que salir o xoves, viernes, sábado, domingo, porque a competición xógase viernes, sábado e domingo, pero claro, a ver a xente que está disponible para ir, a ver que equipo damos feito tamén. O Boicata daquela seguiredes en Liga, na Liga de Terceira, además pelexando, como dis, por meterse en playoff, e iso dá a nivel competitivo, se dá a posibilidade de seguir pois formándose a un bon nivel e competindo e preparándose para esa proba do estatal. Sí, de feito, ahora estas xornadas, pois, temos rivais moi complicados, entonces, pois, fai que intentemos, pois, pelear todo, entonces chegar ao noso nivel top. Volvedes ao voso tope ata agora, que é ese Campeonato de España, participar nel, de calquera xeito, tampouco estivestes tan longe as últimas veces, o ano pasado quedastes, por exemplo, ás portas. Sí, chegamos ás portas e non a categoría máis, xa era categoría 1000, pero bueno, perdimos contra un equipo tamén 3-2, porque ao final é mínimos detalles. De feito, nosotros este ano, ao final, pois, enfrentámonos contra o Club de Esmás, xa nos habíamos enfrentado na liga regular 2 veces con eles sempre habían gañado 3-2, e nosotros, pois nesta final, pois caeu deste lado, entonces foi un pouco
sorpresa. Non lembro Rubén se foi invictos, pero sei que gañaron, iban de primeros nese grupo, ata que Sí. chegaron eliminatorias directas. De feito, eran os grandes favoritos, creo. Sí, eran os grandes favoritos, de feito foi unha sorpresa. Bueno, pois os capitáns pois xogaron unha boa estrategia e saleu ben. Ora toca vos preparar esa presenza no Campeonato de España, preparala moi pouco, supoño, aquí en As Pontes, ou si, agora que chega o bo tempo, sobre todo co inverno que temos este ano, se pode entrar un poquinho en As Pontes, porque tedes o hándicap de que as pistas non son cobertas. Claro, as pistas é o problema que temos, que non son cobertas, entonces, pois, para organizar as partidas, depois fai vento, fai sol, pero, bueno, intentaremos xogar aquí tamén para que a xente tamén o vexa un pouco, e, sobre todo, pois, para que os nenos tamén o vexan, participen un pouco, e a ver se damos rexuvenecido un pouco a plantilla, que tamén nos faría ilusión. De feito, intentaremos facer un campus ou xornadas no verán para os rapaces. Porque ahora mesmo cal é o momento do Club de Padre As Pontes? Dicíamos que tiñades equipo femenino, equipo masculino, non sei canta xente tes ahora mesmo, sei que non somes algo máis dunha vintena, non? Sobre 25, non sei como estás cos hora de participación, de xente. Ahora somos sobre 35 personas no clube, pero só temos un equipo. Só temos un equipo. O ano pasado tiñamos dous, pero ahora este ano, pois, había, bueno, pois, outra xente que xogaba con nosotros, pois, quixo facer o seu propio clube, entón, ahora, digamos que hai dous clubes aquí nas Pontes. Que non xoguedes nas Pontes non é só polas pistas, por como están, ou porque estexan non cobertas, non, porque son dúas. Son dúas, claro, a Federación exixe tres, eso tamén, pois, tamén se bota de menos. Pero, bueno, xa estamos acostumbrados, o que pasa, claro, a xente, pois, a veces, pois, pregunta por que non hai clube aquí, hai xente que se quere involucrar, pero, claro, non dispón de tanto tempo para, o que dixen antes, para facer os viaxes e involucrarse. E supoño que mesmo a hora de adestrar vos interesa facelo onde ide xogar para adaptarse á pista, as condicións desa pista, vale que en teoría son todas iguais, pero non é certo. Non é certo, non. De feito, dependendo da moqueta, é algo parecido así como se faláramos das tarimas das casas. As pistas de aquí están ben, pero non teñen a velocidade das pistas nas que xogamos. Solen ser moqueta azul, a veces hai con area ou sin area, pero ao estar en outra temperatura nunhas naves e tal, pois a bola anda moito máis, obliga a estar mellor. Un deporte que ás veces dá a impresión de ser un pouco solitario, porque ao final non é como estamos afeitos a un deporte coas gradas, con moita xente vendo, si en competicións como as que ides ir agora, que xa hai gradas, xa hai pistas, con graderío, pero nas competicións habituais, pois é iso, nunha nave, ides vos, 4 amigos, é un deporte máis para vivir desde dentro, creo, padre. Sí. De feito, claro, tes que facer para visualizalo, tes que facer torneos, tes que facer... E nosotros estamos un pouco limitados, porque xa o último torneo que habíamos feito, pois intentas que a xente de Ferrol, Coruña, veña os nosos conocidos, porque, claro, teñense que desplazar para que veñan e claro, chegan aquí, igual fai vento, fai sol, chove, entón estamos un pouco limitados e a xente, pois, escoitas, claro, eles están acostumbrados a outra cousa, e cando chegan aquí, pois é como os xogadores de fútbol de antes, que xogaban en condicións duras, pois, claro, están acostumbrados a todo perfecto, e cando chegan aquí, pois igualese todo porque a bola é máis lenta e tal, entón protestan un pouco, digamos. Sen ir máis lonxe, nin vestiario este desolado, claro. No. Ti vas a entrenar a calquera pista de pádel e tes o vestiario en 14 horas de xogar. Sí, aquí cando organizamos, pois solicitamos ao Concello normalmente os vestiarios da Madalena, entonces, pois cámbiase a xente ali, bueno, así. Pero, bueno, tamén sí que é certo que hai outros sitios que tampouco teñen pistas, entonces, a veces, pois, hai que ser agradecido tamén. Pois hai que falar igualmente desas competicións que desenvolvedes aquí, competicións que, igual que fora, competides para lograr resultados, aquí ti decías, e creo que é importante, que competides, que entrenades, que xogades, para que a xente o vexa. Sí, gústanos. De feito, pois, gustaríanos o que dixen antes, rexuvenecer a plantilla, meter a xente, a ver
pois haber unha canteira, como teñen outras disciplinas deportivas. Para mí, por exemplo, pois hai deportes minoritarios aquí nas Pontes que teñen unha canteira pois que eu me gustaría ter como referencia. Por exemplo, o rugby, non é porque me esteñas entrevistando, pero gústame como tedes feito. Pois grazas, de calquera xeito, si é certo que, claro, necesitades iso, unha instalación, un lugar onde vir, é moi difícil que un rapazo leves en inverno a xogar ao pádel, cando además non ve pádel nunca aquí, non, supoño. Porque se dicía que é moi importante que se vos vexa. Sí, é moi difícil, depois a xente non o ve, pero é un compromiso levar a, bueno, cada vez é un compromiso levar a menores, tens que facer cargo deles, despois é o que dicía antes, se vamos xogar, organizar unha partida ás 7:30 da tarde, porque antes, por temas laborais, a maioría da xente non pode, pois, se levas a un neno ás 7 da tarde e chega ás 11 da noite, pois tamén ten que estudiar, é difícil, é difícil. Menos mal que ainda tedes xente tamén que non ten que desplazarse, porque xogades fora e tedes xente que é de fora. O equipo está formado por xente das Pontes e xente da zona de Ferrolterra, que queda máis perto, non? Sí, claro, nosotros a xogar, cando xogamos na casa, pois xogamos en Ferrolterra, e cando xogamos fora, pois depende da casa donde señor rival. Entonces, claro, nosotros pois casi a base que témola en Ferrolterra, de feito por eso mitad do equipo ou un pouquiño máis é de xente de Ferrolterra, que sí que é verdad que vive en Ferrolterra, pero bueno, é como se fose familia de aquí, porque son moi coñecidos, cando veñen por aquí tamén lles gusta o pobo, entonces, bueno, así. Ao final o que estades conseguindo con resultados como o de clasificarse ao Campeonato de España, eu creo que é un dos grandes obxectivos, máis que estar na final, máis que estar aí na final estatal, e que grazas a iso se fala de vos e grazas a iso lembramos que hai pádel aquí en As Pontes, non? Sí, eso sí que nos gusta. A ver, eu quero salientar que cando as cousas van ben, pois todo o mundo pois agradece, pero bueno, hai tempos difíciles, hai tempos onde costanos moito xuntar a xente, onde pois cando tiñamos 3 equipos pois facíamolo moi ben, e agora cando temos un, pois a veces dis estámoslo facendo mal. Eu penso que sempre intentamos pois calquer persona que está nunha directiva, seña de un bloque de vivenda, seña de calquer institución, pois penso que o fai por pelear por esa modalidade, por arrastrar e que veña a xuventude detrás, que ao final o deporte é vida. Eso é o fundamental. E se a raíz deso, pois, ainda encima tes a sorte de gañar, de poner o nome do teu pobo aí arriba e que se fale das Pontes, pois moito mellor. De feito, pois, sempre hai que agradecer o Concello das Pontes e a Diputación, que son os nosos principais patrocinadores, porque sen eles non sería posible isto. Pois tedes un duro traballo por diante, iso é un traballo que se vai facer xogando, competindo, con amigos, como dicías, con familia, e iso sempre anima. Sí, sí. A verdade é que, ás veces, pois se tes a suerte de ter unha familia, de ser amigos, pois isto é o mellor. E a ver se temos suerte e ven xente nova e bota un cable. Pois esperamos contalo, que as cousas saen ben en Valencia, onde toque, e que a partir de aí contamos máis novas, máis información do Clube de Pádel, porque iso sería bo que a xente saiba que estades aquí, que se achegue, que participe, porque ao final o facéis para iso, para que a xente disfrute do que vos disfrutades. Sí, sin duda. Pois grazas, Rubén, por achegarte aquí, por contárnoslo, e a todos vos, a todas vos, grazas por seguirnos unha noite máis. Mañá voltamos, boa noite, e quedamos iso nas entrevistas de cada noite na televisión local.